50 anos de demografía galega nunha visualización de datos física. O modelo xerado é unha extrusión do que se coñece como pirámide poboacional, unha representación empregada en demografía para ver o peso relativo dos distintos grupos de idade da poboación nun momento determinado. Estes grupos distribúense por sexo e en franxas de idade de 5 anos, coñecidos como grupos quinquenais, por exemplo, o que vai de 0 a 4 anos. Para facilitar a visualización, totalizáronse os sexos e rotouse o modelo, para conectalo no tempo coas outras fotos anuais ou pirámides de poboación e ver o que nos di unha lectura temporal. Hoxe, o peso da poboación activa, ese grupo de entre 20 e 64 anos, é moi similar ao de 1973, cunha tendencia diferente, iso sí. Os extremos do espectro amosan unha imaxe case espellada. Os máis novos hoxe representan un volume moi reducido, semellante ao que ocupaban os maiores no 73, e este grupo de máis idade está hoxe dobremente poboado. É dicir, non habería base para soster o cumio que viría no futuro. O modelo amosa como os grupos de 0 a 20 anos colapsaron sucesivamente desde 1980. Con esta tendencia, chegamos ao talude que existe hoxe entre os nacidos nos anos 1980 e 2000. Grazas a este modelo, tamén podemos constatar como a pegada da Guerra Civil aínda está moi presente, demográficamente falando, e amosa unha profunda fenda ao longo dos 50 anos aquí representados. Chama a atención o cambio de método que o INE aplicou no ano 2002 para dar resposta ao aumento da esperanza de vida da sociedade española. Ata ese ano, o último grupo de idade incluía os maiores de 85 anos. Desde entón, dividiuse en 4 grupos e no último inclúense todos os centenarios. Tamén se pode visualizar o Baby Boom, ese escudo que percorre todo o modelo e que representaría os nados entre aproximadamente 1958 e 1977, os que hoxe teñen entre 47 e 66 anos, 4 grupos quinquenais. Cada un destes colectivos conta cuns 200.000 habitantes, o que supón case un terzo do total da poboación galega na actualidade. Son o groso da poboación activa e acaban de comenzar a incorporarse ao bloque de poboación maior. Isto supone un gran reto para a sociedade galega no futuro inmediato. Mediante a impresión 3D, xeráronse dous modelos xemelgos en azul e branco. Estes modelos serán remitidos ao presidente da Xunta de Galicia e ao presidente do Goberno español, co obxectivo de proporcionarlles unha visión do reto ao que se enfronta Galicia. Se queres imprimir unha copia destes modelos, podes atopar as ligazóns de descarga dos ficheiros na descripción do vídeo.